Vai pra porta. Hola, ao final puideches vir. E logo, tamén vos quitan as variñas? Sí, desde a semana pasada. Xa cho sinto. É que xa sabes como é o teu pai. Polo menos non se libran dos gravados. Pero os modifican cada vez máis. Todo o meu chollo esnaquizado. Segues pensando en fuxir daqui, non é? Antes preciso da miña variña. Hola. Non tiñas por que vir. Pero eu quería. Moi ben, vou buscar por aquí. E a onde pensabas marchar? O leste, dis que está máis calmado e así podo viaxar un pouco antes de me instalar. E non sentirás morriña de nada? E de que ia ter? Pois ben se me ocorre... Xa veñen. Eu non vou ficar aquí, Aries. Por que non o entendes? Nada cambia nestes lares. Polo de agora, Seika. E canto tempo levará ata que sexa tarde demais? Xa sabe lo que lles pasa ás persoas que son coma min. Voute extrañar. Voute escribir. E mandarei cousas, quincalladas, flores. E co tempo, cando sexa lo rei, cando todo vaya mellor, voltarei. Sé o que ti queres. Pilla! Xuro vos que algún día vou vos degradar. Todo o meu chollo esnaquizado.